O presidente de Portos de Galicia, José Juan Durán, acompañado do alcalde Xosé Lois Piñeiro e o patrón maior, Xoán Miguel Iglesias, supervisaron a marcha dos traballos de mellora da seguridade viaria que se están a acometer estes días no vial do Peirao da localidade. A actuación forma parte da mellora integral do firme desta estrada, que supuxo un investimento duns 50.000 euros por parte do organismo dependente da Consellería do Mar. E que en este momento precisamente no que se está eco coa sinalización horizontal deste espazo repavimentado, non? Estamos falando dunha superficie de 5.000 metros cadrados nas que se actuou, cun investimento de Portos de Galicia e a Consellería do Mar de 50.000 euros e que dá continuidade a unha actuación anterior que xa se fixera tamén en materia de pavimentación dunha cantidade en torno dos 40.000 euros e que se completará nun futuro inmediato cunha repavimentación na esplanada portuaria, na zona onde está, no entorno da lonxa. Estas obras, sobre todo o que ten que ver co aglomerado asfáltico, están moi condicionadas co tempo, ca meteoroloxía. E este inverno, que xa pasamos, pero que todavía padecemos os seus efectos, foi moi complexo desde o punto de vista das choivas, que desde logo obligan as empresas a ter que aplazar estos traballos, porque desde logo as contratacións xa levaban tempo feitas. Dende o Concello destacaron a importancia desta actuación, amplamente demandada, debido ao estado no que se atopaba o firme, moi deteriorado polas chuvias e o elevado tránsito existente en todo o vial portuario. Úsase moitísimo, como todos sabemos, e, por tanto, agradecer que por fin se levara a cabo esta actuación e que vamos pendentes de levar adiante outras de mellora. Estamos falando do alumeado e de facernos cargo o Concello do mantemento de todo aparcamento, que é do uso público, e é un acordo que queremos chegar con Portos de Galicia e seguir colaborando para mellorar todo o que son as instalacións portuarias e que son de uso tamén moitas veces de toda a cidadanía e da xente que nos visita. A obra encádrase nas propias tarefas de conservación e mantemento das instalacións portuarias que Portos de Galicia desenvolve de xeito periódico en todos os peiraus autonómicos.